Antes de iniciar a práctica, imos recordar uns conceptos básicos. Primeiro, a fórmula da glucosa, co seu carbono carbonilo, que é un carbono aldéhidico, que é unha aldosa, que vai presentar poder reductor. Cando esta glicosa se pecha e se forma, polo tanto, unha molécula cíclica, o carbono anomérico sigue sendo un carbono asimétrico que tamén presenta poder reductor. E isto tanto na forma alfa como na forma beta. Se, en cambio, estamos a falar de un disacárido, cando o enlace glicosídico se establece entre un carbono anomérico e un carbono non anomérico, que é un enlace, polo tanto, monocarbonílico, entonces queda un carbono anomérico libre que tamén conservará o poder reductor e, como veremos máis cando fagamos a práctica, dará unha reacción coloreada. Isto lle pasa a moléculas como a maltosa, que ten un enlace alfa 1,4, tamén lle pasa a un disacárido como a lactosa, que tamén presenta un enlace monocarbonílico, carbono anomérico con carbono non anomérico, neste caso é o enlace 1,4 entre a galactosa e a glucosa, pero non lle pasa a sacarosa, que presenta un enlace bicarbonílico entre o carbono non anomérico da glucosa e o carbono anomérico da fructosa. Neste caso, ao non ter ningún carbono anomérico libre, a molécula resultante, o disacárido, a sacarosa, vai a ser un azúcar non reductor. Bueno, hoxe vamos a facer unha práctica que consiste na observación do poder reductor dos azúcares que o presenten, o sea, que se chaman azúcares reductores. Contamos con varias moléculas en estes frascos de glucosa, de maltosa, de lactosa e de sacarosa. En principio, sabedes que o poder reductor se basea na presencia de un carbono carbonilo que ten, entonces, capacidade para para reducir, porque ele se oxida. Entonces vamos a facer unhas disolucións, a cantidade non é necesaria, unha cantidade moi precisa, se lle bota, se lle engade unha certa cantidad de azúcar, se asítame, por favor, de tubo A, no tubo B ponemos maltosa, no tubo C ponemos a lactosa, así está, e no tubo D ponemos sacarosa. Xa cambié. Ben, así. Ben, unha vez que temos isto, vamos a utilizar o reactivo de Fehling. O reactivo de Fehling consta de dous reactivos, realmente, que son o Fehling A e o Fehling B. Un está feito a base de sulfato de cobre e outro está feito a base de hidróxido sódico, NaOH. Entonces, sabedes que o cobre é un metal que se pode presentar dous estados, un estado oxidado e un estado reducido. O cobre oxidado é de color azul e o cobre reducido é de color naranja, color pella. Entonces, si se lle poñen a estes tubos, este calé, a glucosa, segundo, maltosa, terceiro, lactosa e cuarto, sacarosa. Ahora o que temos que facer é poñerlle aproximadamente, as cantidades non son críticas en esta práctica, 2 centímetros cúbicos de Fehling A, que é sulfato de cobre, a este tubo, outros 2 a outro tubo, outros 2 a outro tubo, e outros 2 a último tubo que contén sacarosa un pouco máis. E ahora ti, lle engades, se queres, 2 centímetros cúbicos por tubo. E sabemos que cambio de color se produce. Eso é a presencia de cobre oxidado. Hai unha reacción entre o cobre e o sodio que provoca que o cobre aparezca con este color azul. Ben, se o azúcar
presenta poder reductor, ahora, en presencia de calor, para acelerar un pouco a reacción, o que vai ocurrir é que o cobre vai a pasar de estado máis 2, estado oxidado, a un estado reducido. E, polo tanto, haberá un cambio de color que fai que pasemos do azul ao color tella. Isto é debido a que a glucosa, a priori, sabedes que ten un carbono aldehídico libre, o carbono carbonilo, que é susceptible de presenta poder reductor. O sea, é posible que o carbono carbonilo se oxide e, polo tanto, reduzca ao que está aquí dentro, que é o cobre. Vedes que a cambio de coloración é rapidísima, sin chegar a quentarse moito, e temos xa cobre oxidado. Perdón, cobre reducido. Cobre oxidado era cobre azul. Esta, polo tanto, podemos concluir que a glucosa é un azúcar reductor. Vamos a ver ahora un disacárido. A glucosa era un monosacárido, este é a maltosa. A maltosa, en principio, alfa D glucopiranosil, alfa D glucopiranosa, que é a fórmula da maltosa, ten un carbono anomérico libre, o carbono da segunda glucosa, na fórmula, e polo tanto debería tamén presentar poder reductor, pero o reactivo de Fehling vai nos a indicar se conserva ese poder reductor ou non o conserva. En principio empeza a reacción e vemos que hai un cambio de color, non tan chamativo a mellor como no caso anterior, porque estamos quedándonos sin gas, me parece. Pero bueno, aquí tedes, de novo, unha reacción clarísima de un color absolutamente laranxa. Nos queda unha terceira molécula, que era a lactosa, que tamén é un disacárido reductor. Ten un carbono anomérico libre, e, polo tanto, é de esperar que se produzca tamén a reacción de óxido-reducción. No, xa me parece que o está empezando a... Mirade como toma en detalle isto, porque se ve moi ben como se cambia o color do revelador, que é o cobre, non? Que pasa de estado oxidado a estado reducido. Aí o tedes. Polo tanto, un monosacárido, a glucosa, e 2 disacáridos que presentan os tres poderes reductor. Pero ahora temos a sacarosa. Sacarosa é o azúcar de caña, o azúcar que utilizamos habitualmente. E este azúcar está formado por glucosa e fructosa, pero unido por carbono anomérico con carbono anomérico, o sea, non hai un carbono anomérico libre. Entón resulta que, cando pretendemos que haxa un cambio de color, vedes que estou quentando e non se produce ese cambio de color. Por qué? Porque non hai unha molécula reductora na mezcla. Cambia algo de color, se oscurece, pero non colle o color do cobre reducido. Entonces, aquí o cobre permanece oxidado con esta coloración azul por moito que quente, mentres que este é o aspecto que amosa cando está reducido. Esta práctica de a detección de azúcares reductores é útil pois, con reactivos simples como cobre para, aquí tedes en detalle a gravilla de tubos, para identificar a presencia de azúcares reductores pois en unha determinada mostra problema. Evidentemente, bueno, os azúcares que teñen o poder reductor non con esta proba é capaz de identificar que azúcar é, pero sí que xa podes estar separando entre azúcares reductores e non reductores. Por exemplo, a presencia de glucosa en orina podría ser simplemente detectada con unha tira reactiva que se pudera basar en la presencia de azúcares reductores. Bueno, espero que con esto nos quede claro o que é un azúcar reductor, por que ten ese poder reductor e o que é un azúcar que perdeu
ou que non ten ese poder reductor como por exemplo a sacarosa.